É un placer para mí informar e divulgar as nosas festas, as festas populares, as terceiras festas do Concello da Cámara de Baltar. Con elas intentamos recuperar a nosa cultura, a nosa tradición, a nosa gastronomía, a nosa cultura, o noso pasado. E iso vai ser no próximo día, sábado 14 de agosto, e eu quero facer un chamamento a todos os irmáns, a todos os amigos e veciños do Barroso que soamente estivemos separados por unha fronteira irrazoável e que na actualidade podemos compartir cultura e celebracións para que estexan presentes con nós. Eu aquí faço un anuncio informativo, un anticipo, e gostaríanos, seríamos muito felices ca presenza de todos os cidadáns do Barroso para participar con nós a partir de as 4 da tarde, 16 horas nosas, acho que 3 horas portuguesas, no próximo sábado, día 14, como estive a dizer, para participar nos xogos e tradicións do pasado, como son as cartas, tute, brisca, xogo de vintos, xogo de a chave, xogo da porca, xogo da billar da carabullo, chamámonos tamén, a rá, os birlos, carreira de sacos, zancos, tiro da corda. Isto da tira da corda fase sobre a agua, sobre o río, sobre a praia fluvial, e aqueles que ficaren pois vencidos, pois eles van á agua vestidos, é unha tradición. Tamén o facen as mozas e as señoras, e todo isto pois con outras competicións sobre a agua muito engraçadas. O depois habrá unha merenda popular para todos os presentes. A organización está en este momento a cifralo en unhas 1000 persoas que estaremos felices de recibilos e convidalos a esa merenda popular. Teremos presenza de música, de folclore noso, os gaiteiros de lá, unha xaranga e tamén un grupo musical. Habrá presenza de autoridades españolas, tamén xa temos confirmado de autoridades portuguesas, e posteriormente, a partir das 12 da noite, habrá a festa especialmente dedicada á xuventude, e nós convidaremos gratuitamente cada hora a unha toma de bebida non alcohólica. Posteriormente convidaremos voluntariamente a que se faça unha proba de alcoholemia, e todo aquel que bufe, todo aquel que sople, chamamos nós, e der negativo, terá pois un regalo, tendrá unha camisola convidando a facer vida sana. Tamén haberá pois karaoke, e habrá para os valentes que aguanten até a última hora da noite, até as 5 ou 6 horas da mañé, chocolate e churros gratuito. Eu, en este momento, quero facer un chamamento aos amigos, aos irmáns do Barroso para que participen con nós, para facer esa cultura, para recuperar o pasado, as tradicións e, sobre todo, a amizade. E contamos con todos lá na nosa festa do día 14 de agosto.